Ben, bo día, amigos e amigas do galego, delegacións, institucións, entidades sociais, sindicatos, organizacións políticas que acudides ao noso convite e, especialmente, a socios e socias da mesa que participastes nesta Asamblea Xeral. Rematamos hoxe coa presentación pública da Iniciativa Legislativa Popular que promovemos xunto con outras 121 persoas representativas de diferentes ámbitos da sociedade galega, que xa foi admitida a trámite polo Parlamento Galego e ocupará grande parte dos nosos esforzos nos próximos meses para reunir a maior cantidad de apoios o que de justiza, o reconhecimento pleno do dereito de vivirmos na nosa lingua e a súa reposición en todos os espazos onde ainda está excluída. En primeiro lugar, quero dar os parabéns ás miñas compañeras e compañeros da Comisión Permanente por traballo feito estes 3 anos e dar a benvida ás novas incorporacións que, sen dúbida, mellorarán o traballo e a presenza social da mesa. Tamén quero mostrar o orgullo por formar parte de unha entidade de defensa da lingua que, con máis de 4.000 socios e socios, é a máis grande de Galiza e que só depende dos seus propios recursos. A oficialidade da lingua galega non é real cando grande parte da nosa vida é imposible realizar en galego e cando a legalidade non dá contido concreto a esa declaración. Desde a recuperación en 1961 desa condición formal, o Parlamento Galego aprobou normas que recoñecían o dereito a usar, mas que, porén, non se efectivizaron por acción contraria ou deixazón dos sucesivos gobernos para estar obrigados á promoción do idioma de todas as galegas e galegos. Precisamente, para impulsar esa sociedade, a lingua galega nacía hai 31 anos a Mesa de Normalización Lingüística. Temos lingua propia e temos dereito a utilizarla sempre. Así o sinala a legislación nacional, como a Lei de Normalización Lingüística, o internacional, como a Carta Europea de Linguas Regionais Normalizadas, a Declaración Universal de Dereitos Lingüísticos de 1996 ou o recente Protocolo de Donostia para a garantía dos dereitos lingüísticos. Precisamente, nestes dos últimos documentos internacionais participaban en súa elaboración desde a súa experiencia como galega, como científica e activista da lingua, a profesora Pilar García Nero, que hoxe nos acompaña. Na súa intervención, ante máis de 150 entidades de defensa da lingua, das linguas de Europa, sinalaba que dar cumprimento contido destes acordos era pasar da democracia declarativa ou formal á democracia executiva e real. E engadía que, de non ser así, lamentaríamos que se nos conceda dereitos con tal de que non os exerzamos. Por iso, para non ter que lamentar termos dereitos concedidos e imposibles de exercer, hoxe comezamos unha campaña para que se cumpran os acordos. Desde a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que condena a discriminación entre outros motivos por razón de lingua, o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, tan aprobado por unanimidade como incumplido e violado. Esta situación de desigualdade que denunciamos e queremos mudar. Existe no Estado español máis de 500 disposicións legais que obrigan ou amparan o uso español. Alrededor de 200 teñen que ver con relacións de consumo. Por la contra, para o galego só se recoñece o dereito a usarlo, se que haxa correspondencia a ese dereito. Ver aquí un exemplo de onte mesmo. Un usuario dirixise a unha entidade bancaria de aquel cliente solicitando o servizo en galego. Isto é o resumo do que lle responde. Leo no texto original. Esta entidad se relaciona con sus clientes siempre en cumplimiento de las obligaciones en materia lingüística establecidas en la normativa vigente. Continúa despois a argumentación remata. No existiendo ninguna obligación concreta para la entidad sobre el uso de la lengua gallega. Non é este un caso isolado. No ano 2016, a Mesa de Normalización Lingüística registrou e tramitou 335 queixas por vulneración dos dereitos lingüísticos, a metade relacionadas con diferentes aspectos das relacións de consumo e do ámbito socioeconómico. Son só unha porcentaxe moi pequena dos detalles que se producen e que non contan con ningún tipo de denuncia e moito menos con apoio da administración, mas a mostra en la que esta cantidade pequena é significativa do que acontece todos os días. Temos situacións diversas que afectan a usuarios e usuarias, traballadores e traballadores ou empresariado que quere utilizar a súa lingua con normalidade como sinónimo de compromiso e cualidade e con súa clientela.
Delígase servizos, atención e información por usar o galego, ao tempo que traballadores da atención ven perigar os seus postos de traballo porque a empresa considera necesaria a opción na nosa lingua. Tamén as empresas ven limitar a posibilidade de contratos, documentos, instruccións ou etiquetaxe en galego ou mesmo permisos e licenzas porque a legalidade non as ampara. Todos os avances para a lingua galega partiron da evolución da sociedade, tamén neste ámbito. Temos mesmo casos recentes como de Ferroatlántica, onde os traballadores e traballadores conseguiron levantar o veto imposto do uso do galego nas súas relacións coa empresa, ou a presión para conseguir atención en galego como parte do dereito a traballar no propio país, ou casos como de Camel que conseguiu hai anos paralizar unha sanción por etiquetar en galego. Mas esta sociedade está moi limitada sen o amparo da lei, contraída moitas veces. O dereito a falar galego é condicionado e só a tempo parcial. Queremos total liberdade para facelo a tempo completo. Precisamos que a lingua galega estea presente en todo e para todo para poder construir nela. Por iso, presentamos esta iniciativa legislativa popular de medidas para garantir os dereitos lingüísticos no ámbito socioeconómico. Primeiro paso, limitado e insuficiente, mas que debe sentar as bases para que a nosa lingua deixe de estar excluída por defecto. Quero agradecer o apoio entusiasta que estamos a recibir estes días, nomeadamente dos primeiros apoios públicos que se darán a continuación. Persoas do ámbito académico, da cultura, do deporte, profesionais, mas tamén empresarial e especialmente traballadores e traballadoras da teleatención. Unha relación ampla e diversa que tamén reflicte que a lingua galega une e que precisamos para vivir e existirmos como povo. A unidade da nación galega alrededor da súa lingua traducirase en 2 meses en miles de asignaturas que serán recogidas por centros de voluntarios e voluntarias ao longo e largo de Galicia. Xa sen máis, deixo con unha parte do texto que leremos a continuación e terminarán Elsa Quintas, escollida hoxe por mañá, vicepresidente da mesa e abogada, con Mónica Paz, secretaria da mesa, e con Celia Armas, que darán lectura tanto o texto desta iniciativa legislativa popular, con a parte do seu articulado, e finalmente esa ampla lista de apoios que nos acompañan nesta loita para conseguirmos dignidade para a nosa lingua. Moitas gracias. Asociacións e institucións que vou ler a continuación. Pola adega acompáñanos Isabel Cerrudo, da Xunta Directiva, pola GAL Eduardo Maragotto, presidente. C. As mensaxes relacionadas con información, a seguridade e a saúde nos produtos de todo tipo, incluídos instruccións sobre medicamentos, información sobre os riscos dos produtos e, especialmente, os datos obrigatorios relacionados directamente coa protección da saúde e a seguridade. Co fin de informar e dar a coñecer o dereito pleno á utilización do galego e a recibir atención oral e escrita na nosa lingua en todos os servizos e empresas.